Moi boas, xa me pillades quecendo, que faltan 15 minutos. Estamos en Ordes para participar na media maratón do Camiño Inglés, que xa fixe na súa primeira edición. Deixo vos por aí o vídeo. Prova que transcorre polo Camiño Inglés, dende aquí, dende Ordes ata Xueiro, concello de Oroso. Este ano o obxectivo son tres, principalmente mellorar o tempo do primeiro ano, que fora 1 hora 25:30. Despois, se me vou atopando ben, pois intentaremos baixar de facer sub 4 minutos, e se estamos a tope, pois baixar da hora 20, pero iso xa vai ser moi imposible, que a prova non é tan fácil de correr, ten aí un par de subidas que van tirar, entón, nada, vamos a por ese objetivo. Vamos a acabar de quecer e pa saída. Cuatro, 3, 2, 1, es saída. Muchísima suerte a todos. Ahí tenemos nuevamente esta tercera edición. ¡Viva! Xa vamos polo kilómetro 5 a 3:40 de media, así que de momento creo que vou po o terceiro dos obxectivos, baixar da hora 20, pero queda toda a subida, veremos.
cuidaba. Kilómetro 11 a 3:45 de media. Seguimos aí na pelea. Va. Kilómetro 15 xa non vexo, a 3:47. Creo que agora mesmo son cuarto, igualando posición. Vai costar, pero seguimos fuertes. Pois ata aquí o que foi a media maratón do Camiño Inglés, con vitoria para Alejandro Pérez en 1 hora 15 minutos e 45 segundos e Rebeca Mariño en 1 hora 24 minutos e 13 segundos. En canto ao meu resultado, acabei terceiro e segundo da categoría con un tempo de 1 hora 17 minutos e 15 segundos, a un ritmo de 3:43 o quilómetro. Os obxectivos sorprendentemente todos cumpridos, non contaba para nada con conseguilo, sobre todo de baixar de 1 hora 20, xa que estivera mirando a clasificación do ano pasado e máis ou menos contaba con estar preto dese tempo e intentar facer un top 10, pero as sensacións e o rendemento foron espectaculares e conseguín superar os obxectivos con creces, mellorando o tempo que tiña en 8 minutos e 15 segundos e acadando un terceiro posto absoluto. Por aquí teño o trofeo. Xa lle buscarei un sitio por aí atrás. Algo que me pasou e que me puide axudar neste rendemento creo que foi levar a cabeza pensando en outras cousas. De feito, a carreira fíxoseme curta e só sabía como ia polos peregrinos que nos ian dicindo o posto no que íamos, e máis cando miraba o reloxo para comentar no vídeo como ia, pero o resto da proba non levaba a cabeza na miña carreira. O percorrido con saída en Ardemil, Ordes, comezaba con 2 km moi rápidos, despois pequena subida por terra e a seguir baixando ata o km 5,5. Aquí estaría a primeira das subidas duras ata o km 7. Volvemos a unha zona bastante favorable con algunha baixada forte e pequenos repeitos, ata o km 11,5, onde está a segunda das subidas fortes ata o km 13,5. Dende aí ata a zona de meta, zona moi rápida, con un sube e baixa constante pero con tendencia a ir baixando e chegar á meta en Sigüeiro, Oroso. A distancia polo reloxo foi de 20,8 km. O prezo por participar foi de 10 euros e os puntos positivos, pois boa información da proba, ademais dos 21 km tamén hai carreira de 10 km, a localización ao ir polo Camiño de Santiago pois está moi ben,
aínda que hai partes que non son tan bonitas como a parte na que imos pegados á autopista ou o tramo polo polígono de Sigüeiro, servizo de guardarropas na saída, 3 avituallamentos intermedios, avituallamento final con froita e auga, zona de masaxe, 2 puntos onde poder ducharse, ambos moi preto, medalla finisher que teño por aquí tamén, moi parecido ao trofeo. E de agasallo daban esta camiseta. Os puntos a mellorar, pois o servizo de autobuses que nos leva moi cedo para a zona de saída. Vale que a proba é en xullo e o tempo debería acompañar, pero na zona de saída non hai onde meterse en caso de mal tempo. Teñen que mirar de axustar mellor os horarios neste sentido. E os premios por categoría para min siguen sendo un pouco escasos para como é a carreira. Puiden comprobar o que estaban dando, era unha bolsa de tela que traía un imán e uns panfletos, os mesmos que gañei eu na primeira edición. Polo que o que faría eu sería quitar o premio económico dos vencedores absolutos, que non estou moi a favor en probas que son populares, xa que só consigues que veñan certo tipo de corredores, e investir ese diñeiro nos trofeos ou medallas para os premios por categoría. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.